Gracias, señor alcalde. Ben, retomando entón a moción anterior, que xa falamos do eólico, do parque eólico que polígono eólico, podemos chamarlle explotación industrial ou extracción de enerxía que vai haber aí na Casa da Neve, tamén queremos chamar a atención que nos últimos días publicaron na prensa persoas con certo renome, como son Xosé Luís Méndez Ferrín, Xosé Benito de Reza, que é o director xeral de Conservación da Natureza e membro da Academia San Rosendo, que advertían da posibilidade da presenza na zona de vestixios arquitectónicos relevantes e sen catalogar que poderían constituir bens de alto interese patrimonial. O BNG informouse, avaliou o proxecto en función da información que reuniu e presentou alegacións ao proxecto o 30 de marzo e fixémolas públicas. As razóns da nosa oposición están sustentadas, están fundamentadas, son públicas. Quería resumirlle unhas cantas. Primeira, á vista da información dispoñível, as obras proxectadas terían impactos moi severos sobre a paisaxe, impedindo ou dificultando o desenvolvemento de actividade económica ligada ao patrimonio, á cultura e á historia. En segundo lugar, o Convenio Europeo da Paisaxe e as directrices da paisaxe de Galiza que protexen as poboacións contra este tipo de agresións non se teñen en conta neste proxecto. O proxecto de que falábamos antes, que era un proxecto público, que coñecía todo o mundo, que estaba aí, e que era posto pola empresa, evidentemente, a empresa vai facer un proxecto á súa maneira. En terceiro lugar, á vista da información reunida, o proxecto de explotación eólica na Casa da Neve tería impactos severos no patrimonio. Na área de execución do proxecto hai catalogado un conxunto de mámoas. Diferentes fontes apuntan á posibilidade de que exista na poligonal ou moi próximos a ela ben susceptíveis de protección, o Castro de Cañón, un tramo de vía romana, a explotación mineira romana de Fontechide, a Casa da Neve e outros restos altomedievais. E no medio ambiente, destruindo hábitats, poñendo en perigo especies, producindo erosión, provocando perda na biodiversidade, na calidade das augas e danos na saúde humana. En cuarto lugar, o plan presentado pola empresa non inclúe estudo de impacto sobre o patrimonio, nin de integración paisaxística, nin memoria de impacto arqueolóxico. Tampouco inclúe estudos de impacto ambiental, nin integración paisaxística, nin de ruído, nin plan de vigilancia de aves e quirópteros, nin proxectos de liñas de evacuación coas súas conseguintes afeccións. En sexto lugar, sen esta información, a empresa está atentando contra o convenio de Arbus e o dereito á consulta pública. Tamén vulnera a Directiva 92/43 da CE relativa á conservación de hábitats naturais e da fauna e flora silvestres. En sétimo lugar, o proxecto presentado pola empresa de capital alemán non podería realizarse en Alemaña, cando menos no Estado Libre de Baviera, que é a sede da empresa. A legislación daquele Estado impide situar aeroxeneradores desta dimensións a menos de un kilómetro das poboacións. As autoridades galegas e locais farían ben en preguntarse as razóns desta prohibición alemá. Nós fixémolo público porque cremos que é unha alerta necesaria e responsável e pedir a retirada do proxecto. O BNG advirte, ademais, a respecto das tres cuestións que deberían ter en conta en cada proxecto estas características. Pode a xeración actual condicionar o desenvolvemento das xeracións vindeiras con proxectos que hipotecan durante 25 anos sen posibilidade de intervención pública ningunha o futuro do territorio? En segundo lugar, sendo Galiza excedentaria en produción de enerxía eólica e aínda considerando que a enerxía eólica é das fontes máis limpas, pódese seguir inzando o país de muiños a beneficio de quen? Non estamos en contra das enerxías limpas, pero non a calquera prezo tampouco. Entendemos que calquera instalación deste tipo de infraestructuras debe realizarse coas máximas garantías ambientais e de saúde nos lugares axeitados que decida a comunidade e non as empresas privadas, e que a explotación dos recursos do vento debe contar con participación pública, tanto como mecanismo de control como de participación nos beneficios para que estes repercutan directamente na veciñanza toda. Nada máis, moitas grazas.
Os datos usted tamén os conoce. Tamén creo que falou a empresa, o Nosco falou, nos solicitamos información e díxonos que había falado con máis grupos políticos. Pois isto é así. As energías renovables son energías limpas. Temos que suprimir a combustión fósil, temos que avanzar. Que todo ten un coste. Que sí, señor Leopoldo, que sí. Que ese impacto visual vai a provocar que turísticamente Celanova decaiga. Non o vexo. Non vexo ese efecto visual sobre Celanova de forma negativa. Nada máis. Moitas gracias. Esas alegacións van incorporadas tamén un traballo de revisión que se encargou, unha vez que se abriu o trámite de alegacións, encargouse un traballo de campo, un estudio, o arqueólogo que da Cotío ten traballado para o Concello, para que fixese unha revisión do estado actual, dos posibles xacementos e cualquier outro ben que poudera haber na zona. En palabras do propio técnico, que non son miñas, en palabras do propio técnico, ese traballo supón un resultado e un traballo similar ao que pode ser un proxecto de prospección. En palabras do propio técnico, do propio arqueólogo. Con unha diferencia, que é que si para facer un proxecto de prospección ou un traballo de prospección, a Xunta, Patrimonio, require un proxecto de prospección con un orzamento correspondente, co seu orzamento, e con unha carta de compromiso por parte do Concello que xa non da Xunta. Xa non serían os veciños de Galicia, serían os veciños de Celanova. Unha carta de compromiso do propio Concello para facer frente a ese proxecto de prospección. Reitero que, en palabras do técnico, o proxecto de prospección non ten nada que ver tampouco co que sería unha excavación ou un sondeo. Entón, o proxecto de prospección corresponderíase, na práctica, tería o mesmo resultado que o traballo que xa levou a cabo ese arqueólogo. O informe dese arqueólogo está unido ás alegacións do Concello e son públicas non só desde o momento que están incorporadas xa a ese expediente, sino, lóxicamente, para todos os membros da corporación. E por ese motivo entendo que o que non deben facer os veciños de Celanova é pagarlle ese traballo arqueolóxico á empresa, que, lóxicamente, entendo que a empresa sí ten que aportar e presentar, e esa é a competencia e a responsabilidade da Consellería que lle ten que exixir a aportación dese estudio ou dese proxecto, desa prospección arqueolóxica e demais. Como se lle obriga a facer catas, como se lle obriga a facer excavacións. É da competencia da Consellería, por tanto, entendo que os veciños de Celanova non deben sufragarlle á empresa, que, como ben di usted, seguro que será a principal beneficiaria dise parque eólico no caso de que no seu momento a administración correspondente lle dé a autorización para instalarse, pois a que sufrague, lógicamente, o coste desa prospección. E, por tanto, o sentido do noso voto será contrario. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra?